También por la mañana la secretaria xeral de Igualdade inauguraba en el campus las jornadas sobre medidas de protección integral contra la violencia de género, abordadas desde la perspectiva jurídica, sanitaria y socioeducativa. Carme Adán destacaba la importancia de implicar a todos estos profesionales. Esta é unha demanda histórica dos movementos de mulleres. Se analizamos a historia de como se consigue que se recoñeza públicamente a existencia da violencia machista fai 15 anos, moitos profesionais non recoñecían que existera esa violencia. Hoxe, afortunadamente, temos aí a Lei Galega para a prevención e tratamento da violencia de xénero. Está acuñada a tecnoloxía, violencia de xénero, violencia machista, temos leis para facerlle fronte, temos recursos e o máis importante, dende logo, sempre son os recursos humanos, as persoas que están no día a día traballando con estas mulleres. En la actualidad, cerca de 800 mujeres se benefician en Galicia del soldo da liberdade y más de 70 de las ayudas para una vivienda. Aún así, a pesar de las medidas puestas en marcha, para Carme Adán el camino por recorrer es largo. Quedan realmente un camiño importante nese ámbito, no ámbito da violencia de xénero, porque efectivamente temos que conseguir que as mulleres se sintan máis seguras e que saiban que poden acudir á administración, aos servizos sociais ou ás forzas e corpos de seguridade e ter unha vía para poder, digamos, enderezar esa situación.